Semella que a Fiscalía tamén impugnará esta apelación apoiando así a decisión do xuíz de Ribeira, que decidiu arquivar temporalmente a causa aberta contra Rosario Rodríguez ao non existir indicio algún que suxira a súa colaboración na desaparición e morte de Diana. Pola contra, o representante da familia demanda que se manteña a condición de investigada, posto que a coartada que lle proporcionou o seu home interferiu na investigación, desviando a atención da Garda Civil e dificultando o esclarecemento do caso. Ademais desta impugnación, o abogado da familia xa ten solicitada a reconstrución dos feitos que aconteceron na nave de Asados onde aparecía o corpo de Diana para avanzar na investigación. Para isto será preciso que José Enrique Abuín estea presente. O xuíz titular do xulgado de instrucción número 1 de Ribeira deberá volver citalo para declarar e no caso de que acceda a colaborar ordenarase a reconstrución. Compre lembrar que tras a primeira confesión ante a Garda Civil o Chicle negouse a falar nas dúas comparecencias ante o xuíz, acolléndose o seu dereito a non declarar. Daquela, o que fora seu abogado indicou que non falaría ata coñecer o resultado definitivo da autopsia que, por outra banda, non esclarece polo momento se houbo ou non agresión sexual. Se ben o forense encargado do caso afirmou que será difícil determinalo, posto que o corpo pasou preto de 500 días sumerxido na auga, non é imposible. O achado de ADN masculino podería ser determinante para confirmar a violación, coa que o Chicle podería ter que enfrontarse á pena de prisión permanente revisable. Haberá que agardar a ver que nova estrategia de defensa segue despois de que lle fora asignada unha abogada de oficio.